Onte tamén se reuniu a Corporación de Taboada nun pleno ordinario, aínda que se podería tratar de urxente xa que o punto número 5 era o destacado e o que máis presa tiña. Tratábase do crédito que pedía o Concello para pagar os seus proveedores e que ascende a máis de 800.000 euros. A moción aprobouse cos votos a favor do Partido Popular, a abstención do PSOE e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. O trámite que había que facer entre os primeiros 15 días deste mes era que o Concello, pois, neste caso, aprobar en pleno para poder acollernos ao préstamo para pago a proveedores. Explicouselles a cantidad, que é aproximadamente sobre 800.000 euros. Aumentouse un poquinho con respecto ao que se había aprobado por reclamacións que houve que se tuveron en conta. Simplemente eso, que era aprobar no pleno para que ahora, entre estes próximos 15 días, que vai desde 16 ao 30, me parece que é, pois, cas entidades bancarias que van ser as que se acolleron ao pago de proveedores, pois, pode firmar o crédito, nada máis. Entonces, nos, pola carga financiera que timos, por exemplo, ya se podíamos haber ido a un préstamo do ICO, normal dos que había anterior, non? E son o interés hasta este momento eran inferiores, non? Que pasa? Que ao aprobalo eso, eu reconozco que o interés non se sabe exactamente se vai ser un 6, un 7, non o teñen claro. Home, son bastantes intereses, porque son, vas a pagar ao final da operación como 200.000 euros, ou unha cousa así, me parece que é o cálculo que comentábamos allá, non? É un lastre bastante grande, pero bueno, é unha alternativa para tamén sacar e deixar o Concello saneado é a 10 anos, non? Quero dicir que é un margen no cal tamén te podes acometer varias reformas no cal che vai supoñer moito, moito agobio para o Concello, non? Sempre cando se manteñan, pois, bueno, todos os recursos tal e como están, non? Que nos, por exemplo, no plan de axuste que se fixo, pois, aunque timos previsto uns ingresos extraordinarios que é se instalan o parque eólico, máis ou menos con as medidas que fixamos, pois cubrimos os gastos da financiación deste crédito, non?